Pois temos connosco a Paula Cons, que é a directora do documental A Batalla Descoñecida, que se centra en toda a historia relacionada co wolframio durante a Segunda Guerra Mundial e que ten a Galicia como un escenario preferente desa batalla descoñecida. Hola, Paula. Hola, ¿qué tal, Jesús? Pois A Batalla Descoñecida é un documental, pero que tamén está relacionado con unha perspectiva de ficción, que é a de Lobos Sucios, da que ti eres guionista, que tamén se centra nesa historia do wolframio. Unha historia que dá moito xogo para o cine, para a ficción, unhas historias apaixoantes, como se di tamén no documental casi de Febre do Ouro, ou de Conquista do Oeste, ou de Western, pero tamén dende o punto de vista histórico moi interesante precisamente por esa dimensión descoñecida que xa está no título do documental. Como chegas ti a involucrarte con esta historia destas dúas perspectivas, non? Tanto a da ficción como a veracidade do documentalismo? Bueno, eu sempre digo que claro que eu son xornalista, se nota pois moitísimo, claro, en todo o que fago. Entón, pois eu estaba dando ese paso entre ficción bueno, pois xa deixar o periodismo puro e duro, estaba pois buscando unha historia para a produtora na que estaba naquel momento, que era Continental, para facer ficción, e a verdad que eu xa tiña na cabeza que o do wolframio era o grande tema, e xusto pois me escriben Felipe Lameiro e Noelia del Río, pois cun posible proxecto, entón, bueno, pois digo, bueno, pois vamos a tirar con el, non? E claro, o que pasa coa ficción é que sempre pois te come o contexto, os personaxes e o crecemento dos personaxes te comen, bueno, pois nada, fixemos a película, pero a verdad que sentía que quedaba como moito por contar. Entón, bueno, pois empecé a pensar en facer o documental, ainda que nun primeiro momento como que moitas institucións non me apoiaban porque pensaban como que eu quería facer como os extras da película. Uh -huh. Para nada, claro, porque o sea, o primeiro que me sorprendeu é o pouco que sabía do tema. Despois de facer a película, e dixen, Dios mío, pero non tiña nin idea. E nada, xa empecé a ler un pouco máis e a profundizar, bueno, pues, claro, me pareceu alucinante. E eu sentía que o que pasara co tema, que en Galicia se lle fixera moito caso, obviamente, porque é apasionante, pero eu sentía que igual faltaba miralo dende unha perspectiva macro e relacionalo máis pois, co panorama político e macropolítico histórico, non? Me apetecía facer como esa cousa dos 5 pasos, non, que separan, eu sempre dicía, un mineiro de Churchill, Uh que non -huh. hai nin 5, había moitísimos menos, non? E entón, pois, eso foi así que o que me apaixonou, pero bueno, que eu sigo R co tema porque agora eu teño escrito unha serie pois en tono de western sobre o tema porque claro, é que é fantástico. Sí, esa serie que se titula Ouro Negro, non? Se non me Sí, equivoco. O sí. documental é certo que un documental que se sostén por si mesmo, que non ten absolutamente esa condición de extras da película, non? Aínda que si hai algunha imaxe, algún recurso narrativo ou de imaxe que se emprega, sino que ten esa perspectiva que distín a que historiadores, os propios protagonistas galegos das minas, van dando todos os datos que permiten facerse unha composición global dende o punto de vista político, bélico, económico, o impacto social que tivo tamén na poboación. A verdade é que é un asunto que ten moitísimas implicacións e que precisamente compre coñecer para facerse unha idea do que significou para Galicia, para España e tamén para o mundo, porque realmente foi un episodio con un peso decisivo para o decorrer da Segunda Guerra Mundial e que apenas se coñece. Sí, ademais, a min, por exemplo, unha cousa que me apasionante, que a priori non sona nada apasionante, que é falar das guerras dos recursos. Uh -huh. E a partir dos recursos podes contar as guerras dun xeito fantástico, non? Entón, a min sí que me gustaba moito eso de contar sempre a Segunda Guerra Mundial dende a pedra. O que pasa é que isto é como na ficción, que cando un bo guión é cando sabes o tema do guión, de verdade que vai a historia, non? Entón eu decateime
a medida que ia facendo o documental, que o documental en realidade vai da neutralidade ou non neutralidade de España na Segunda Guerra Mundial. Eu sentí iso, polo menos, non? Evidentemente que se fala de moitísimas cousas, pero eu creo que ao final é o que subxace, non? É a lectura, porque ao final son as consecuencias máis graves que tivo este tema, non? Bueno, sen pretender erixirme en nada e dende a modestia faltaría máis, pero sí que intentamos como asomar a patita de que, bueno, non houbo neutralidade, non é un concepto que hai que volver a reflexionar sobre él. E despois eu creo que, claro, que hai que levantar as colchas, que hai que remover a porquería que hai debaixo das alfombras, porque, bueno, porque a dictadura tivo moito tempo para agochar unha historia. Entón, bueno, pues é o momento de empezar a ir a contra e de sacar as cousas e de lembralas e de intentar opoñer unha forza a esa forza tan brutal que poden exercer 40 anos de dictadura, claro, que eso é moito tempo para destruir documentos, pois eso, para pagar bufetes de abogados en Estados Unidos que empecen unha campaña de marketing para lavar a túa imaxe, bueno. Por resumilo, para as persoas que aínda non viran o documental, a cerna do asunto está no wolframio, que é un mineral que resultou dunha importancia estratégica para as instalacións militares, non? Tanto de blindaxe como en cuestións ofensivas, e que Galicia era especialmente rica, bueno, tamén territorios como Bierzo, Córdoba. Aquí produciuse unha escalada entre os aliados e os nazis por tratar de fornecerse do wolframio que había aquí, non? Todo iso implicou tamén que unha serie de persoas pois puxesen en marcha diversas empresas para facilitar as exportacións. Está todo moi ben documentado, non? Na película, a través dos traballos dos investigadores. Imagino que coordinar, non, todos eses testemunhos, esas achegas, a parte documental que se ve tamén, non, na película, reproducindo documentos, fotografías. Como foi ese traballo de ensamblaxe, non, de facer que todas as pezas encaixasen nese relato que ao final, cando rematas, pois tes esa idea cabal bastante precisa do que foron eses anos? Bueno, foi un proceso de montaxe longuísima. Bueno, longuísima, moi longa, é dicir, madre mía, pois eu creo que nos levou 6 meses, pero así sin parar, sin parar. Que é unha barbaridade, o sea, non hai película que se monte nese tempo, bueno, películas pues, con altos orzamentos, pero non... Pero claro, era complicado porque ademais as entrevistas foran moi longas, e as respostas eran moi longas, e ademais eu tiña clarísimo un obxectivo, que é o que lle plantexei a todos os expertos e que entraron claramente, que lles dixen, mira, está claro que vos levades moitísimo tempo divulgando este tema, pero agora hai no que facer ameno, témolo que achegar a xente. Iso, que isto non vai solo do elemento 74 do wolframio, isto vai de moitas máis cousas, de graves, de cousas moi graves que pasaron e que non se coñecen, non? Entón eu tiña clarísimo que dentro do que cabe había que intentar, pois eso, ser cercano, ameno, incluso, bueno, pois tímidamente intento como darlle un toque de thriller, intentar pois, acelerar a acción, non? Eso era por un lado. O tiña eu como moi claro, non? E despois, claro, eu creo que igual pequei de moito documento. Eu, bueno, pois teño ese toque de rata de biblioteca e de que me enamoran os documentos e sobre todo custou moito atopalos, non hai nada en España. Entón tamén como que te enamorabas de cada un. Pero bueno, realmente o que me pasou con que estivera tan documentado foi que eu hai un punto no que non quería que se discutira o que se estaba dicindo. É dicir, isto é así. Isto é así. Non vamos a debatir, non é, ai, a miña opinión. Non, non, isto é así porque está aquí, aquí e aquí. O que sí intentei no ton é xogar a unha certa obxectividade. Primeiro, porque o meu cliente era a Televisión Española, e despois porque eu quería sentar no sofá a todo o mundo. Eu non quería que de entrada, porque sonara demasiado pois arbitrario ou tendencioso, houbera xente que xa dixera, non, a min isto xa están os de sempre, non me vou escoitar. Entón, intentar como caballo de Troia
entrar cun certo tono frío e neutro para que me escoitaran, pecando mellor pois, dunha certa frialdade no relato ou sacrificando certas cousas, pero bueno, era a aposta que a mí me apetecía facer. Sí, eses documentos ademais dan sorpresas, non? Como, por exemplo, a ditadura franquista esforzouse por agochar, destruindo moitos documentos as pegadas de episodios como este, imagino que de moitos outros, pero, por exemplo, cando os aliados entran en Berlín na fin da Segunda Mundial, atopan as copias que os franquistas trataran, non? Con tanto esforzo Sí. de destruir aquí. Eso para un historiador e para un documentalista ten que ser maravilloso. Sí, o que pasa, o que é moi triste é que ti aquí non atopas nada, e bueno, que se fala un pouco, pero que é un tema apaixonante, o tema dos arquivos en España e a ditadura, eso é para falar horas e horas, pero de repente, sabendo un pouquitiño de inglés, entras no NARA, que é o grande arquivo do Congreso norteamericano, e poñendo Tuxten, que é o wolframio en inglés, Francorship ou Dictatorship, e catro cousiñas, empezas a atopar ouro. E dis, Dios mío, eu aquí tranquiliña no meu ordenador, catro tonterías e atopo isto, e aquí non hai maneira. O sea, aquí, dos poucos documentos que puiden aportar, que un do rexistro da propiedade mercantil custoume meses. Claro, eso é moi doloroso, pero xusto que falas dese documento, claro, os historiadores dicían é que non é fácil, é que o franquismo tiña unha cousa moi curiosa. Evidentemente, emperrouse en destruir moitos documentos, pero facían todo con doble copia, non? E co papel cebolla. Claro, cando faz todo con doble copia, aí hai un risco. Xa. E podes ter diante alguén que sí que ten moito interese en que ese documento se atope. Polo tanto, é moi complicado ás veces Sí. destruir documentos de verdade, non? Aí o que se apunta é que tendemos a falar do franquismo, non? Como un ente abstracto, a ditadura, o franquismo, pero en realidade había persoas con intereses propios e privados que estaban detrás de todas esas manobras, non? E os historiadores dino claramente no documental, e mesmo con apelidos, que o wolframio serviu para que moitas persoas do réxime ou próximas ao réxime montaran unhas fortunas que siguen en pé hoxe en día. Sí, incluso, precisamente enlazando co que te dicía antes da pseudo-obxectividade do documental, como a dictadura non é un ente pétreo, dentro da dictadura incluso houbo opinións moi Sí, contrapostas sí, sí. frente a isto. Bueno, eso atopámolo, nos pareceu super interesante, e hai casi como un combate, non, entre dous ministros, un que se está enriquecendo absolutamente, que a súa familia aínda agora continúa tendo pois, grandes fortunas, e o fillo estivo, bueno, Demetrio Carceller, que Sí. estivo relacionado cos papéis de Panamá, e fronte a él o ministro de Exteriores daquela, bueno, pois que digamos que o do nazismo non lle estaba gustando nada, non lle gustaba nada esa alianza, e el vía claramente que aquilo non ia para un bon lugar, non? E digamos que tiña pois, outra moralidade, non? Sí, esas persoas que se enriqueceron mantiveron a fortuna ata hoxe, como acabas de mencionar. En cambio, en Galicia, esa explotación do wolframio trouxe unha fervenza de cartos que se ve claramente como impacta na vida cotidiana das persoas, nun momento ademais moi complexo de fame, de posguerra, de represión, e de repente hai cartos a moreas, non? Para encher todos os petos, pero ao mesmo tempo non se asimilou ben, non? Toda esa riqueza. Tan facilmente como chegou, pois tamén marchou, non? Hai unha faciana moi interesante na batalla descoñecida, que é precisamente a cuestión humana, non? De como se viviu iso, non? Pois dos traperlo, dos cines, dos casinos, de como a xente ía ás minas pola noite para rabuñar calquera cousa que poidese atopar, como se pagaba en especie tamén, empregando o propio mineral como moeda de cambio. E ademais aí tiveche desa sorte de contar con persoas que viviron de primeira man esa realidade e que a contaron ademais cunha plasticidade e unha expresividade que é do mellor da película. Sí, é do mellor. Un deles xa faleceu. Sí, de feito, o inicio do docu non estaba previsto, e de repente eu vexo que o home
comeza a camiñar pois, polas ruínas da mina e lle digo ao director de foto, a cámara que levábamos non era para facer acompañamento, non tal, pero digo, sigue este home. E xa preguntándolle o diante de cámara, non volveras aquí? Di, non volvín en 80 anos. Claro, dis, madre mía, que momento. Claro, vías que estaba como recordando os mellores momentos da súa vida, atopándose, reconstruindo, bueno, eso foi emocionantísimo. Mira, despois de rematar o documental, que me deu moita pena que o atopei despois de rematar o documental, hai un estudio que agora non me lembro do nome dunha historiadora da Universidade de Santiago de Compostela que fai unha visión de como se gastou o diñeiro interesantísima, que fala do xeito masculino e femenino de recibir ese diñeiro do wolframio. Os homes, evidentemente, pois gastaron en prostitución, en alcohol, en, bueno, pois quemar a vida, digamos, non? E as mulleres, en cambio, aforraron e se compraron terras e foi outro xeito de enfrontarse. Me pareceu interesantísimo. De todos os xeitos, eu creo que hai que ter moi en conta que viñan dunha guerra. Estaban rodeados de miseria, de pobreza e tamén dunha cerrazón moral e religiosa tremenda. E isto era un microcosmos, un oasis en todos os sentidos, porque incluso é apasionante como o franquismo fixo a vista gorda fronte a todo o que estaba pasando ali dentro, que ia en contra de todo o que eles pretendían instaurar en España, non? Entón, por eso é un microcosmos tan alucinante, pero é un microcosmos alucinante totalmente influído polo que pasara e polo que estaba pasando fora. Entón, quemaban a vida. Sí, é un momento abraiante cando podemos ver no documental un zoco, que é algo que tes completamente asociado á cultura galega, como dentro do zoco está Baleiro para agochar o wolframio de extraperlo. Non? Sí, bueno, a pillaxe era tremenda, as mulleres se aproveitaban de que a elas non as podían registrar ata que pillaron a unha muller guarda na porta, eso foi un drama, porque entón as podían registrar, e como arriscaban para sacar o wolframio, pero bueno, había, vamos, o sea, de todo, o sea, los forros da ropa, bueno, en fin, eran tremendos. Sí. O wolframio é a cerna da batalla descoñecida, pero hai un contexto máis amplo que tamén se ve reflectido no documental sobre a participación de Galicia na Segunda Guerra Mundial. Tamén é algo que durante moito tempo se pasou por alto con esa idea da neutralidade do país, pero sí que hai moitos elementos bueno, moi presentes, non, na nosa historia. Fálase pois dende o fornecemento dos submarinos en Vigo, todas os combates que houbo en mar aberto, máis alá das Illas Cíes, as torres de Cospeito, as redes de espionaxe, a comunicación con Portugal, non? A ponte internacional de Tui. Aquí houbo bueno, algúns episodios que non se corresponde, non? O seu coñecemento coa trascendencia que tiveron na Segunda Guerra Mundial. Totalmente, totalmente. De algúns deses feitos falou moito máis longamente, é super experto Eduardo Rollán, pero que son unha pasada, o sea, as batallas que houbo a escasos kilómetros de Vigo, batallas navais, pero bueno, eu creo que todo ese descoñecemento debe ser o que falábamos antes, que é 40 anos de ditadura que non lle interesa absolutamente nada que se coñeza a súa connivencia co nazismo e despois eu creo que tampouco interesaba nada que se vira ata que punto puxeran en peligro o país. Porque a min o que me parece máis interesante é o que fala Emilio Grandío, que é da posibilidade certa de invadirnos, Sí. e houbo. E despois, porque Churchill frenaba a Roosevelt. Si é por Roosevelt, Roosevelt nos arrasa. O sea, Roosevelt estaba rabioso, rabioso. O que pasa é que Churchill, bueno, pues xa sabemos que tamén foi, pues desgraciadamente, moi importante para Franco, sempre como que o protexía bastante, pero chegou un momento que sí que agotaron calquera paciencia e houve un plan e o tiñan clarísimo pues como invadir. Claro, eso ao franquismo non lle interesa nada, o que pode ter pasado aí, non? Sí, coméntase que as praias galegas podían ser o escenario dun desembarco de Normandía, non? Sí, totalmente, totalmente. Eso a min sí que eu non tiña nin idea, porque, bueno, pues do tema
dos submarinos e a relación intensísima que tivo Vigo co nazismo, etcétera, bueno, pois xa máis ou menos, ainda que ás veces ves imaxes e son impresionantes, non? Pero sí que este tema eu non o coñecía e ademais eso, hai documentos, ou sexa, que non é para nada elucubrar, non? É tremendo. Claro, Aínda que, bueno, dime. no, influe moito, claro, a posición xeográfica de Galicia, non? Que está Sí, nun lugar claro. estratégico, como tamén o estaba, por exemplo, o Estreito de Gibraltar, non? Para, en un lado controlabas o Atlántico, en outro o acceso mediterráneo. E logo tamén está, imagino que desas casualidades azarosas que ten a historia, o feito de que Franco fose galego, que tivese a súa residencia de verán en Meirás e que precisamente en Meirás fose onde se celebrase esa reunión tan decisiva, non? Onde o embaixador británico lle expón o seu ultimátum ademais é unha parte moi divertida do documental cando din que o británico está completamente exasperado por ese carácter de Franco que é completamente impenetrable, que non se sabe moi ben que o que quere dicir, que o que quere facer, que está gañando tempo, que nunca di nada claramente, todo iso desenvolveuse aquí. Sí, agora cando se fala tanto de Meirás, non? Pois claro, recordas iso, pero sí, totalmente. A ver, o sea, eu creo que hai moitos feitos que xa se teñen que coñecer e que son gravísimos. A min, por exemplo, de todos os xeitos, o que máis me cando te dicía antes que eu non que me decatei de que eu non sabía do tema, realmente, despois de ter feito unha película, pois para min o embargo, o tema do embargo, eh, non sei, creo que é tremendo que un país quede embargado meses, eso ten unhas consecuencias, o que pasa que, bueno, o franquismo, a poboación en xeral e sobre todo a poboación pois, con menos recursos ou traballadora non lle importaba. Entón, se eles de repente non había gasolina para os tractores, bueno, non volaron avións de Iberia, que tremendo. Que pasa? Que deso non hai maneira de atopar datos. Xa. Porque é tremendo ter o país paralizado dese xeito por decisións totalmente equivocadas túas. E despois tamén o que me alucinou é descubrir que o desembarco de Normandía a data está absolutamente relacionado co wolframio, que me parece, vamos, tremendo, non? Sí, porque aí queda claro que teñen que conseguir que Alemania deixe de recibir wolframio durante 6 meses para que esa carencia sexa militarmente apreciable, non? Nas súas forzas, e iso é o que precipita o desembarco de Normandía. Así que realmente esa acción bélica que foi realmente a que desequilibrou, non? A balanza da guerra e precipitou o seu final, está directamente relacionada co que está debaixo do chan en Galicia, nas súas minas. Totalmente. De feito, pois un dos expertos xa di que para el a batalla máis importante que libraron os aliados foi a batalla do Wolframio. Uh -huh. Que es que claro, é todo super grandilocuente, non? O wolframio que está presente no documental tamén físicamente. Non? Hai unha serie de imaxes moi interesantes cando as persoas que participan dando as súas versións teñen o wolframio na man, non? Para uns é un catalizador da memoria, para outros é unha sorpresa, non? Falando do abrallados que se senten polo seu peso. Claro, non se podía facer un documental sobre o wolframio sin ter bueno, esa imaxe, non? Que o espectador tamén se fai unha idea do que é. Sí, eu cando presento o docu sempre levo unha pedra, porque eu creo que realmente cando se entende toda a historia, cando se sostén unha pedra de wolframio na man, porque a densidade que ten é única, é esta sensación de que recibes unha pedra que crees, o teu cerebro cree que vai pesar unha cousa e claro, de repente pesa moito máis. Así xa entendes por que era tan fácil sacalo, por que un saquiño deste tamaño podía pesar tantísimo e valer tantísimo. Eu creo que de verdade pechas todo. E depois o fascinante que ten, non? Pois de textura, de color, etcétera. Pero sí, eu, como xa, bueno, pois estaba namorada desa textura, sí que me apetecía que a tocaran os expertos, pero de repente te decata pois de que moitos non o tocaran. Xa. E incluso un deles que o que, bueno, pois un pouco adicou máis da súa carreira a estudialo,
claro, se quedou, pero totalmente, o sea, estábamos vivindo un momento especialísimo sen eu pensalo, non? Tamén me encanta, pois que gracias ao documental entre eles se coñeceron, e se visitaron, que eso me parece como precioso. E entón, bueno, pois de repente, nunha presentación do documental se coñeceron e entón este experto pois foi visitar unha mina de wolframio por primeira vez e, bueno, as charlas que les se botaron e, bueno, pois xa entre eles estableceron a súa rede. Entón, bueno, a mí eso sí que me parece maravilloso, non? Boa parte deses testemunhos foron gravados e teñen como escenario os propios lugares relacionados co wolframio, non? E as minas, o poboado mineiro. Como crees que deberíamos afrontar ese legado que está un pouco no esquecemento e no esmorecemento e que corre o risco de desaparecer? Como podemos preservar e conservar, non sei se musealizalo, si, ti que coñeces ben o tema, que propostas terías? Home, todo menos como se está facendo agora, claro, porque a min o que me parecía tremendo é ter que negociar cunha familia, mostrar esa absoluta pleitesía por unhas instalacións que teñen abandonadas, que non lles interesan, que se están perdendo, que son maravillosas, que é patrimonio industrial, que o patrimonio industrial é unha cousa apaixonante, efectivamente, claro, que se deberían ter convertido en museos. Ademais, agora, claro, hai moitísimo material audiovisual que se podería aportar nesa visita. Ujú, Pois eso, é unha visita que pode ser entretenidísima por todas estas anécdotas, é dicir, que se vai entremezclando pois, o anecdotario coas consecuencias históricas, e velo non ten nada que ver, porque son ademais unhas instalacións fantásticas, preciosas, preciosas, pero que xa neste momento empeza a ser peligrosísimo entrar nelas. Entón, claro, xa hai que facer unha inversión. Pero ujú. claro, a min que estean en mans privadas, así a min me parece, non Os sei. arquitectos nos últimos anos, sobre todo coa reivindicación do patrimonio arquitectónico industrial, tamén organismos como o Docomomo, que se dedica á documentación do movimento moderno, chamaron a atención, por exemplo, do poboado mineiro de Fontán, non? E reivindicando os seus valores arquitectónicos, que é algo moi importante, pero que tamén compre non esquecer que é parte dun todo, non? Aí hai historia económica, historia social, Exacto. historia con mayúsculas do noso país. Hombre, absolutamente. Ademais, unha cousa é o poboado, pero o poboado ti podes acceder, pero eu tamén falo pois, das propias instalacións onde se traballaba o wolframio, os talleres, as minas, os pozos mineiros, e son lugares preciosos, preciosos, e ademais que podes entender tantísimas cousas, e eso, que estamos falando de que son sitios que foron vitais no principal conflito do século XX, que non estamos falando de calquera cousa. Ujú. Entonces, bueno, a mí me parece que serían uns centros que concentrarían en sí mesmos moitísimo coñecemento e que ademais, xa por, digamos, lanzarme, de aqueles polvos veñen estes lodos. Se non coñecemos o noso pasado, vai nos reventar na cara. O sea que... Sí, sería bo poñer en marcha, non? Unha serie de accións que permitan coñecer mellor, ademais do coñecemento ben o recoñecemento, non? O feito de poder tipar e mirar de fronte dese pasado. A historia tamén está moi presente no teu traballo como cineasta. A túa última película, Illa das Mentiras, recrea precisamente un episodio histórico, non? O afundimento do Santa Isabel en 1921. Tamén traballache sobre a figura de Eduardo Barreiros. Que materia prima che dá a ti a historia, tanto como documentalista como cineasta que quere contar historias nas que intervén a ficción e que poden apelar a un público amplo, non só un público especializado? Bueno, a min é que me parece que xa na vida real, na historia, hai feitos alucinantes como para, polo menos para tomalos de punto de partida, porque eu tamén, así como na Batalla Descoñecida, quixen ser absolutamente fidedigna ata, eso, pois ata sepultar casi en documentos, non? O sea, non me permití nin a máis mínima marxe de nada.
E entón, en cambio, despois pois, chego a miña película e ficciono e me deixo levar. E eu sempre digo nas entrevistas, se queres saber a verdadeira historia, pois te documentas, que isto non pretende en ningún momento ser un documental, e de feito xa poño inspirada libremente, non baseada en feitos reais, que hai esa división, non? Pero a min me encanta partir dos feitos, dos personaxes, me encanta investigar, me atopo como moi cómoda reconstruindo o puzzle. Eu creo que tamén ás veces, partindo da realidade e despois dándolle a forma que ti queres, casi chegas a contar as cousas de xeito máis fidedigno co espírito que se te baseas solo no real. E despois, claro, aí tamén hai como unha espiral de que a xente deben contar as historias, o sea, ao final, despois tamén agora xa, pois te chaman xa para esas cousas, porque claro, claro, entón agora pois realmente pois se me chama xa para facer cousas pois con ese toque, non? Ou con ese tinte. Pero Ese, bueno, ese proxecto de converter esta historia do Wolframio en serie, agora que as series están vivindo unha idade maravillosa e ademais que en Galicia estamos bueno, exportando tamén, non, as nosas series en versión original, hai un mercado global. Que posibilidades hai de que poidamos ver ese Ouro Negro próximamente nas súas pantallas? bueno, próximamente aínda non, porque ademais como agora quedei abducida por outro proxecto, pois como quedou aí parado, pero bueno, claro, facer unha serie é moito máis complicada que facer unha película, é un presuposto moitísimo máis alto, pero bueno, sí que é verdad que a cada foro que fun con ela, pois gusta moitísimo o proxecto, e incluso, bueno, pois como que me seleccionaron para un foro que hai a nivel en Gran Bretaña, que son como moi cerrados frente ás cousas de fora, e dende logo contras que non son Saxona xa nin te conto, e como, bueno, pues como a serie, unha das series como cun pitch, non? Como cunha idea central máis interesante, sempre que te sentas con alguén, claro, e lle dis nazis, western, Galicia, din, home, onde hai que poñer o diñeiro? Pero é moi complicado, é ben complicado. Pero bueno, eu non abandono, e de feito, pois moitas veces me preguntan, e a seguinte película? Eu digo, bueno, eu o que quero é facer a serie. A verdad que sí, o sea, que, quero dicir, para min é tanto máis interesante que facer unha película, é o proxecto que a min agora me encantaría, pero bueno, a xente do noso mundillo bastante afortunados somos cando facemos un proxecto, e hai moitos proxectos que te valen como camiño a outros, así que bueno, xa se verá, pero sí que é verdad que noto aí como unha volta do western, o sea que é interesante. E quería engadir unha cousa dun tema que falamos antes do patrimonio industrial, que en Lousame sí que se recuperaron un pouco en San Sí. Fins esas instalacións. Bueno, non é unha cousa xeneral de toda Galicia, porque ali sí que fixeron un esforzo, incluso hai unha persoa do Concello que sabe moitísimo do tema, Maite, e que cando hai xente pois fai visitas guiadas, o sea que polo menos ali sí que fixeron un intento, non? Moi ben, pois desexamos moita sorte para ese proxecto, en concreto do Wolframio, e tamén para todos os outros que esteas desenvolvendo. Moitísimas grazas pola conversa e A tamén vos. por participar nestas xornadas do Consello da Cultura sobre Galicia e a Segunda Guerra Mundial. Paula, moitísimas grazas e un saúdo. Moitísimas grazas a vos.